Mira, Antón, se me permites outra vez, me gustoume antes, por eso felicitei a Mario Seijas, porque o fútbol está perdendo moito de humanidade. O fútbol é un negocio cada vez máis brutal. Entón eu sigo sendo un romántico do fútbol. Bueno, un romántico do fútbol e de moitas outras cousas, perdón. Bueno, un tío, unha persoa como Borja Iglesias, que tivo o detalle que tivo outro día en San Mamés. Co chaval, non? Que chegou a toda España, cun rapaz que non lle pediu nada e que decía necesitamos máis pandas e que, bueno, en fin, é emocionante. Caíron máis vaguas, sinceramente, caíron máis vaguas lendo a noticia a Susi. Mira esta noticia, mira que se mofan del, que si pinta as uñas, que si leva bolso, que non sei que, ese é o mundo dos zascandís do fútbol, da vergonza, da xente que non ten a máis mínima sensibilidade. O fútbol era un deporte, agora é un negocio, pero aínda queda xente que se emociona con estas cousas. Por iso, aplaudo moitísimo o que dixo Mario Seijas e aplaudo moitísimo a Borja Iglesias por ser como é e nunca agocharse diante de cousas que están sucedendo na sociedade. É importante que esos xogadores así, aínda que no fútbol estean mal vistas. Punto. Estou totalmente de acordo con iso e a min sempre me gustou moitísimo como persoa Borja e ademais tamén como xogador, que tamén é importante que é un gran xogador, pero eu penso aínda mellor persoa. E non o coñezo en persoa, pero polo que se ve, polas súas accións, polos seus xestos, por moitas cousas, é un xogador que eu aplaudo sempre. Estou moi contento de telo de volta no Real Club Celta de Vigo. Eu non perdo a esperanza de regalarlle algún día un dos meus mellores libros dedicado polo moito que o admiro como persoa. Porque no fútbol se están perdendo demasiados no fútbol se están perdendo todo aquilo que o facía bonito, non? Que era pues, a deportividade, como as afeccións van irmanadas, como se respeta a unha persoa dun equipo contrario que leva a camiseta, e mil cousas así, que son lóxicas, que tampouco se necesita ter moito, como se pode estar en contra, como hai que estar en contra da homofobia, de que hai que estar en contra do racismo, pero non de palabra, sino que hai que sentilo e hai que leválo adiante, porque o fútbol hai que humanizalo. As cifras que se moven marean a xente, son brutais, son indecentes incluso. Porque non é certo que xeren tanto como pagan. Por así, os equipos logo están así. Logo non xeran tanto como realmente pagan. Pero realmente que o fútbol é algo, e como dixo o pai deste rapaz de Bilbao, se necesita máis xente, máis ou menos, non digo exactamente, xogadores con corazón de ouro que non grandes balóns de ouro con... Sí, xogadores con corazón de ouro e non tantos balóns de ouro con un interior de barro ou algo así. Por iso, o fútbol tamén ten isto. E por iso eu creo que isto debe ser, e sempre foi, un pouco o espírito do Bar Celeste, non? É dicir, respetamos, a veces sacamos un pouco os pés do texto, pero nos queremos, nos apreciamos, se podemos imos cear, quero dicir, hai moi bo ambiente e a xente que nos segue é maravillosa. A xente que nos segue é maravillosa. E eu creo que isto é o máis bonito, porque se está perdendo. A min doíame moito cando acababa un partido en televisión e en vez de poñer cando os xogadores se felicitan, tal, para que os rapaces entendan que hai que facer así, gañe ou perda o seu equipo, e pum, poñan anuncios e xa se perdía unha das partes máis bonitas para mí do fútbol, non? Bueno, estoy de acuerdo con eso. Sí, sí. Eu creo que con persoas así, con programas como este, eu creo que saímos gañando todos, polo menos somos máis felices dicindo cousas con moito respeto. E como di Mario Seijas, o fútbol é un deporte fermoso, pero temos un circo alrededor del que non lle fai favor ningún. E demasiados intereses económicos que sempre pagan, ademais, os mesmos.